motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada.
motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. A canteira non para. A porta non para. Boas e calurosas tardes desde o pabellón Sara Gómez de Vilagarcía, donde vamos a desfrutar dun partido moi especial para a categoría, para o baloncesto e sobre todo para o baloncesto autonómico. A semifinal, a segunda semifinal da Final Four, da final a 4 da primeira división autonómica. Eu son Diego Doval, temos connosco a José Cascón, adestrador e comentarista técnico deste encontro. Como ves este partido, Cas? Primeiro, boas tardes. O partido preséntase con un claro favorito, pero estos partidos teñen moita trampa, hai que traballar moito, ter paciencia, esperar, como foi a outra semifinal, un bo partido, que gañe o mellor. Por miña parte, sou un pouco imparcial, pero vamos a facer todo o posible por retransmitir o partido de boas maneiras. Pedimoslle perdón de antemán á afición do Costa Ártabra de Ferrol, se nos saen os colores por algún lado, tanto a José Cascón como no meu caso, porque somos persoas vinculadas ao baloncesto, vinculadas durante moitos anos ao CLB, e evidentemente queremos que o equipo volte a Liga EVA, terceira FEP chamada ahora, porque sabemos o que foi esta categoría nesta vila, nesta cidade, en Vilagarcía, e o que supón para un club feito totalmente con xogadores da canteira, con xogadores de base, un adestrador como Luis Gavín e un delegado como Javier Guerrero, tamén de Vilagarcía, que tamén saben o que era aquelos tempos na extinta hora Liga EVA, pero vamos a facer as cousas ca maior imparcialidade que poidamos. Non vamos a decir toda, pero a que poidamos seguro. Vamos a cas alineacións, vamos a empezar pola alineación en deferencia ao equipo ose visitante, o Costa Ártabra, o equipo ferrolano entrenado por Pablo Rodríguez, que vai a formar co número 2 con Ismael Fernández, co número 3 con Pablo Portela, co 4 Andrés Romero, co 8 Alejandro Rivas, co 12 Brais Romero, co 13 Andrés Quiroga, co 16 Daniel Rodríguez, co 22 Javier Pereira, co 32 Ismaila Diata, co número 35 Leandro Molino, co 37 David Gómez e co 74 Martín Covelo, como decíamos, equipo adestrado por Pablo Rodríguez. E vamos tamén co equipo local, co equipo adestrado por Luis Gavín, que vai a formar na convocatoria co número 0 Álvaro Rodríguez, co 1 Martín Chorén, co 2 Raúl Santorum, co 5 o eterno capitán Gustavo Andújar, todo un exemplo, co 7 Jorge Rodríguez, co 8 Óscar Castaño, co 11 Pablo Fernández, co 12 Pedro Sabugueiro, co 13 Víctor Arufe, co 14 Aarón Montagudo, co 21 Dani Rey e co 45 Kovac, Adrián Kovac, con número 45 este equipo, un equipo campeón absoluto, indiscutible da Liga regular, 20 victorias en 22 partidos, e que xoga de anfitrión, o que son as cousas. Correcto, xoga contra un equipo que foi un pouco irregular nas dúas fases. Na primeira volta gañou 6 e perdeu 6, pero destacar tamén que chegado aos finales de volta, pois foi moi decisivo e gañou os partidos importantes. Na segunda volta igual, os últimos partidos os levou palante, hai que destacarlo porque a veces estos equipos nos momentos difíciles responden de forma moi correcta. Como acaba de decir Diego, o Segalté totalmente ao contrario, é un equipo super regular,
un xogo moi vistoso, moi rápido, defensa moi dura, e esa é a clave que ten o equipo Vilagarcía. Está claro que vai ser un partido a cara de can, como se suele decir, un partido no que non vale nada do feito anteriormente, únicamente o que valeu para estar aquí neste partido decisivo. Tamén hai que ter en conta que o Costa Ártabra chega sin ningún tipo de presión, chega ca alegría de meterse nesta fase, para eles é unha festa. Po Sigaltec, por suposto que tamén o é, pero ten un puntiño máis de responsabilidade, como reconocía o propio Luis Gavín. Quinta Final Four consecutiva, que non é pouco. É un momento de pelexar na casa por todo, o equipo está moi animado, moi ben entrenado, é moi preparado e moi arropado tamén, porque a verdade é que as gradas do pabillón Sara Gómez presentan un gran ambiente. A verdade que sí, esperemos que vaya chegando máis xente, pero agora mesmo hai moi bo ambiente. Esperemos que sea un bo partido, que a grada se comporte e que sea unha festa. Pois a festa empeza xa coa presentación do equipo local do Sigaltec, un equipo, como decíamos, formado por xente de Vilagarcía, un equipo moi identificado con este proxecto de canteira, un proxecto de clube, de todos os xogadores traídos desde abaixo, desde a canteira, ca guinda da veteranía, da experiencia, do saber estar dun gran capitán como Gustavo Andújar, que xa estuvo na época de capitán, na época da Liga EVA, fai 15 anos, e que agora está deseando devolver o equipo, o seu clube de sempre, a categoría que eu penso que nunca se debeu haber perdido. Aí igual, te doy la razón, pero hai que mirar para adelante. Esto ahora, a verdad, é un traballo que se fixo durante os últimos 15 anos moi bo aquí en Vilagarcía. Traballo de base, metendo todos os equipos en ligas galegas, e iso é importantísimo porque dá un gran nivel aos xogadores e ahora mismo ves no equipo de Vilagarcía. Aquí os temos, todos son equipos da canteira, dos alrededores de Vilagarcía. E a verdad que dá gusto ver os equipos así, todos son conocidos, todos son amigos, familiares, e dá gusto. Moi bo ambiente, moi boa imaxe a que se pode ver aquí neste pabellón, que fai pouco tempo, prácticamente 2 semanas, acolleu tamén unha fase de ascenso á Liga Challenge femenina, na que tamén xogou o equipo o Cortegado, o Mariscos Antón Cortegada tamén xogou esa fase, exerceu de anfitrión. Non iba co mismo rol que ten nesta ocasión o Sigaltec. Vemos que tamén están aquí reparando pois o reloj de 24 segundos que fallou, mentras na canasta que si funciona todo en condicións está quentando o equipo Vilagarcián. Veremos ahora si se repara, vemos que a canasta xa vai ao seu lugar, traballando xente do clube para poñer todo en orden e que o partido comece. De momento todavía quedan 3 minutos para as 8 da tarde. Unha tarde de moitísimo calor en Vilagarcía e, bueno, en toda Galicia, penso eu. E, bueno, estamos en época de temperaturas en aumento e a temperatura tamén vai a subir e moito aquí neste pabillón de Fonte Carmoa, conocido ahora e rebautizado como Pabillón Sara Gómez, donde o Sigaltec, que, por certo, hai que tamén facer unha deferencia en favor de Sigaltec, empresa que leva apoiando a este proxecto desde hai moitísimos anos, que o equipo está levando con moito orgullo o nome desa empresa. Este equipo quere regalarlle ese ascenso, por tanto apoio, por tanto respaldo, tanto na parcela económica como no anímico, no estructural, regalarlle ese ascenso tan buscado, tan merecido, ao que lle falta poñer a guinda. Contamos tamén que o primeiro clasificado desta Final Four, é dicir, o que gane a final de mañán ás 7, obterá plaza directa na terceira FEP, e o segundo clasificado terá unha segunda oportunidade nunha fase con equipos do noroeste, de Castilla e León, de Asturias, un camiño moito máis difícil, pero bueno, ainda quedaría unha bala no caso de non gañar a final. De momento non vamos a pensar en eso, de momento
Agora vaise xogar quen acompaña mañán na final, como decía, das 7 da tarde, o Rosalía de Castro de Santiago, equipo que deu, pensamos que a sorpresa, porque chegou como terceiro clasificado, superou a un Cambre que chegaba segundo e que incluso pudo facerse co primeiro posto no último partido da Liga Regular celebrado aquí en Vilagarcía. Sí, xogaron o último partido, a verdade que foi un partido bastante duro, o de Vilagarcía para gañar, e na semifinal o partidazo do Rosalía. Eu vin o partido e a verdade que partido completísimo. Empezaron con un ritmo moi bo, tratando de correr en todo momento, moitísimo acerto exterior. O Cambre estaba claro que tras o descanso púsose as pilas, deu unha volta máis á defensa, parou os seus mellores xogadores, pero non me acordo agora como se chamaba o xogador número 5, base de Rosalía, pero un espectáculo. O base, sí. Sí, un espectáculo. La verdad que levou os tempos de xogo, parou, correu cando quiso, fíxose co partido. Pois agora é outra historia, é outro partido, como decíamos, Sigaltec versus Costa Ártabra. Primeiro clasificado da Liga Regular contra cuarto clasificado da Liga Regular, porque así quedaron, digamos, encadrados os emparellamentos destas semifinais, como é lóxico, como suele suceder pois, en calquera competición, non? O cuadro final establecese en función dos postos acadados na Liga Regular. Neste caso, o Sigaltec, campeón da Liga Regular, un mérito que xa non lle pode quitar ninguén, 20 victorias, 2 derrotas, eso é un récord espectacular, simplemente unha derrota na primeira fase e unha segunda derrota na segunda fase, e bueno, a seguir esa inercia, non? A ver, a min o sistema este non me gusta moito, pero é o que hai que adaptarse. Pode xogar hasta 4 veces co mismo equipo, en este caso non é así. Os equipos chegan e coñécense a perfección e a veces, pois, cando eres campeón dunha liga sin tener fallo, xogártela todo a un partido, bueno, o baloncesto é así, as Final Four son así, hai que chegar ben ao último partido, é o que hai que adaptarse, e hoxe, pois, é así, unha final. Creo que é o partido máis importante ahora mismo do que tuvo o CLB nos últimos anos. A fase do ano pasado, íbamos con moitas ganas, pero Porriño foi moi superior. Este ano, pois, a ver, o favorito é Vilagarcía, pero a ver que pasa. Pois xa está o quinteto titular do Costa Ártabra no parque do Sara Gómez. A canasta todavía segue pelexando contra si mesma para poder estar en condicións para iniciar este partido. Xa podemos decir o cal é o quinteto titular do equipo dirixido por Pablo Rodríguez. Van a xogar con número 2 Ismael Fernández, con número 74 Martín Covelo. Tamén estará o número 8 Alejandro Rivas, o número 22 Javier Pereira e o número 16, pensamos que o 16. Sí, Daniel Rodríguez. A verdad que teñen uns números un pouco difíciles de ver. Non se ve moi ben. Vese mellor o número do pantalón que o número da camiseta. Mentras que polo Sigaltec, Luis Gavín decidiu poñer en pista para arrancar este encontro a Álvaro Rodríguez, a Jorge Rodríguez, a Óscar Castaño, a Martín Chorén e a Pedro Sabugueiro. Eses son os dous quintetos que saltan a pista. Xa todo preparado para o salto inicial. As 8:03 minutos aquí en Vilagarcía. Vai arrancar, como decía José Cascón, un dos partidos máis importantes dos últimos anos. Esperemos que sea o menos importante das próximas 24 horas. Pero a verdade é que é unha semifinal dunha Final Four autonómica. Moito traballo para chegar hasta aquí, moitas noites entrenando, moitos viaxes, moitos esforzos, moitos enfados e moitas alegrías tamén. Pero eso ahora xa está, xa quedou atrás. Ahora hai que, como decía
o noso convidado técnico José Cascón. Hai que mirar para adiante para o que está por vir en estes partidos. Seguro que José Cascón me vai dar razón. Van ser moitos partidos nun solo partido. Moitos. A ver, os dous equipos salen con todo. Polo equipo Vila Garcián, a recuperación de Chorén é moi importante, creo eu. É un xogador que dá moito, tanto en defensa, tanto en ataque, va a ser capaz de defender a calquer xogador. Os outros con máis talento, como Óscar, Sabugueiro, esperemos que controlen o partido. Por parte de Costa Ártabra temos a xogadores moi experimentados, aleros grandes, teñen un bo porcentaxe de triples, entonces va a haber que defenderlos moi ben. Pues ya está todo listo. Balón o aire. Jorge Rodríguez salta, levase o balón Martín Covelo, toca Pedro Sabugueiro. Primeira man, primeira deflexión, como lle chaman os entendidos a ese balón tocado en defensa por Pedro Sabugueiro para evitar a primeira canasta do Costa Ártabra. Aí temos a Ismael Fernández, móvese Martín Covelo. O balón vai finalmente a Dani Rodríguez. Dani Rodríguez trataba de xogar o man a man. Busca un contra Jorge Rodríguez. Tira, rebote de Jorge. Balón do Sigaltec. Aí temos a Óscar Castaños a pon diante. Martín Chorén. Jorge Rodríguez. Pick and roll. Álvaro. Canasta. Boa acción ofensiva do Sigaltec. Sí, moi boa continuación. É a clave, esos bloqueos directos que conecten ben con Álvaro para que anotar cerca. O xogo exterior chegará co tempo, pero é moi importante anotar desde dentro da zoa. Segundo balón tocado en defensa polo Sigaltec, que empeza duro, que quere gañar o partido a base de ritmo, a base de intensidade. Atención, balón debaixo do aro. Cuidado que aí ten bastante corpo este xogador. Moi ben defendido por Álvaro. Isma Fernández, xogador con experiencia en Liga EVA. Xogador que xogou en equipos campeóns como Marín Peixe Galego. Aí temos a Martín Covelo, moi forzado ese lanzamento, rebote para quen? Toca Álvaro Rodríguez, recupera Rivas, vai hacia dentro Rivas, non hai nada. Rebote para quen? Para Rodríguez, mete canasta Rodríguez, e vai a ter que estar o Sigaltec moi atento na loita polo rebote. Sí, a aposta da defensa dos bloqueos directos xa se ve que va a ser agresiva, 2 contra 1, pero hai que recuperar ben porque xa se ve na primeira acción de rebote que Costa Ártabra vai a ir con todo para dentro. Triple de Álvaro Rodríguez, falla. Aí está o rebote de Dani Rodríguez, a corre o Costa Ártabra de Ferrol. Ismael Fernández busca a Bispo debaixo do aro, non logra levantar o balón diante da boa defensa de Álvaro Rodríguez. E xa corre Óscar Castaño, cruza a línea de medio campo para darlle a Martín Chorén, que finta, tira de 3 Martín, con toda confianza, gol! Moi ben, Martín, moi ben. Moi ben, espectacular. Hai que empezar así, sí, señor. Triple que lle chamamos gol. E aí temos o triple tamén, ben respostado por Rivas. Resposta rápida, empate a 5. 7:54, 2 minutos nada máis transcurridos. Vemos os dous equipos buscando xogar con paciencia, buscando xogar con pases en situación de 5 contra 5. Aí temos a Álvaro, busca a Bispo nun contra un. Boa canasta muy bien. De Álvaro Rodríguez. O bailarín de claquedo, número 0 deste Sigaltec. Boa canasta de calidade. Aí vai Martín Covelo, vai sacar a falta precisamente de Álvaro Rodríguez. Moi ben, Álvaro, moi ben. Un gran traballo que ten que facer aí. Ose é importantísimo. A ver Gustavo como está, pero o principal xogador interior é Álvaro. Ten que aportar moito, como está facendo por agora. Un xogador que aporta dureza baixo o taboleiro. Primeira falta para él, Martín Covelo que anota ese primeiro tiro libre do partido. Vai inmediatamente co segundo. Martín Covelo, fillo pensamos que dun exxogador moi importante de Ferrol, de José Covelo, que foi xogador ACB, nunha etapa no que o Ar Ferrol
lideraba o baloncesto galego na Liga Profesional de Baloncesto Nacional. Aí temos a Pedro Sabugueiro, Jorge Rodríguez, balón a Pedro, danlle distancia, Pedro non o pensa, tira de 3, rebote para Rivas, que se corre, roba Jorge Rodríguez. Non vai a regalar absolutamente nada en defensa este Sigaltec. A mesma seña de identidade que Sieu durante a Liga regular e que llevou a campeonar esa competición despois de 22 partidos. Martín Chorén, vai hacia dentro Martín, deixa ca esquerda, recolle Álvaro Rodríguez, saca Jorge, vai para dentro, se para Jorge, lanza Jorge por elevación, saese literalmente de dentro ese balón. Pero Jorge aporta moito, toca todos os balóns, chega a todo, ten un traballo que moitas veces non se ve, importantísimo. Robou antes un balón, está en todo, defensa, en ataque, o fai correcto, o que fai o fai correcto. Nova boa defensa do Sigaltec, Ismael Fernández pide falta, non o consideran así os colexiados. Outra situación de boa defensa do Sigaltec que impide levantar un bo tiro os ferroláns. Aí temos a Jorge Rodríguez, pásanlle por detrás o bloqueo, está esperando moito en defensa o equipo ferrolán, está tratando de xogar ca ansiedade do Sigaltec. Canasta non, canastón ahora mismo de Alejandro Rivas, baixouna literalmente. Ven con rabia este Costa Ártabra, ven a disfrutar e a poñerlo difícil tamén o Sigaltec. Boa transición, despiste defensivo, e 7-8 no marcador. Moi boa contra do Costa Ártabra. Ideas claras, van a penalizar calquer erro do Sigaltec. Eso hai que telo claro. Cuidado con Martín Covelo, que é un xogador tamén de rachas, hai que defenderlo moi ben, que é un xogador que pode romper o partido. Por agora está un pouco adormilado, pero hai que ter moito cuidado. Os balance defensivo importantísimo, non lle poden meter canastas así. Unha cousa que me chama a atención é precisamente ese ritmo pausado na defensa do Costa Ártabra. Non está disposto a salir moi agresivo nos bloqueos, está esperando cambiar continuamente, buscando dificultar un pouco as ideas do equipo de Luis Gavín, e tratando de controlar sobre todo o rebote que lle está dando esta posibilidad de seguir competindo. Ahora mismo están 7-8 no marcador. De momento non é significativo nin a diferencia nin o tanteo, pero estáse nestes casi 5 minutos xa un ritmo pausado de xogo físico, como agora esta acción de Alejandro Rivas buscando esa situación, ventaxe interior en poste baixo, buscarono. Tamén está claro que este equipo de Pablo Rodríguez ten unha folla de ruta moi clara para este partido. Ten moitas armas. O quinteto titular, a mí pareceme un equipo moi completo, moi duro. Está claro que en defensa está, bueno, busca o tiro, concede o tiro exterior do Vila García, que, bueno, non ten moi, ahora mismo non ten, bueno, saleu Pablo ahora. Pablo pode amenazar moito máis en ataque, é o xogador que máis puntos ten do Vila García. A ver, pero a concesión está clara por parte do equipo de Ferrol. Pablo Fernández, máximo da temporada regular no Sigaltec, e Gustavo Andújar. Palabras maiores no campo, palabras maiores no parquedo. Sara Gómez, aí temos a Gustavo que vai para dentro, busca postear, libera o tiro, lanzamento de Álvaro Rodríguez que vai dentro. Celebro por todo alto Álvaro Rodríguez. Bo pase, primeira asistencia de Gustavo Andújar. Esa xoga Costa Ártabra buscando novamente a Alejandro Rivas en situación de poste baixo. Martín Covelo buscando bloqueo directo. Vai ser falta de Pedro Sabugueiro. Terceira falta do Sigaltec, no que vai de encontro. 4:48 como ven nas súas pantallas. Resta deste primer cuarto. E Álvaro Rodríguez, 7 dos 10 puntos que leva ata ahora mesmo o Sigaltec. O Sigaltec ten que dar un paso adiante. Hai ahora mismo a pérdida, roubo de Chorén, canasta fácil. Non pode dejar xogar tan fácil o equipo de Ferrol. Boa acción agora de Martín Chorén, outra canasta que nace da intensidade defensiva, atención defensiva. E aí temos xogando o equipo ferrolán, balón a Rivas, pisou Rivas, sí. Enterouse tarde dese pase que lle deu o seu compañeiro Ismael Fernández.
sorprendeulle ata o punto de pisar a liña de fondo. Se asoga Pablo Fernández con Martín Chorén. Xoga Gustavo Andújar, busca posición interior. Martín Chorén non encontra un receptor, ahora si o ten Gustavo, sempre dando solucións. Gustavo poste baixo, Gustavo xoga contra Rodríguez. Finta Gustavo, vai ser falta. Non apitan, pero que sí que é un canastón con man esquerda de Gustavo Andújar. 14-10. Empeza o Sigaltec a collerlle a temperatura a este encontro. Boa man de Pedro Sabugueiro. Outro balón tocado en defensa. Quere subir intensidade na primeira liña defensiva o equipo de Luís Gavín. Segue rotando Luís Gavín. Quere manter o ritmo alto que tanto lle caracteriza a este equipo. Momento para Raúl Santorum na cancha. Xoga Martín Covelo para Ismael Fernández. Ismael Fernández busca a Rodríguez. Penetra Ismael. Canasta de calidade de Ismael Fernández. Diante de Álvaro Rodríguez, que lle saca a segunda falta. Ismael Fernández é un xogador moi directo ao aro, gran finalizador. Está entre... destacar que Costa Artaba ten 3 xogadores que están entre os 10 máximos anotadores da Liga. Quere dicir tamén que xogan moitos minutos, pero son bons xogadores. Como demostrei agora na penetración, é o que vai a facer en todo o partido. Pois está Ismael Fernández co tiro libre adicional para situar ao seu equipo a un punto do Sigaltec. Erra, rebote de Quiroga. Repetimos unha vez máis, o rebote vai ser fundamental. Se o Sigaltec controla o rebote no seu tablero, no seu taboleiro, pois vai a ter moito do control do partido asegurado. Bueno, hai un regalo dos árbitros para o equipo de Vilagarcía, porque eu a vin clarísima. Era fora de Gustavo. Pero bueno, non pasa nada, pódense equivocar os árbitros. Aí temos a Pablo Fernández. Recibe un doble bloqueo na cabeceira. Busca ventaxas, non encontra ninguna. Ahora buscan a Kovac, Adrián Kovac no poste baixo. Xoga con Martín Chorén. Pouco espacio hai aí en esa posición. Martín Chorén vai para dentro, saca unha falta personal. Que cando parecía que xa non había solución a nada, sacou a falta personal de Alejandro Pita, xogador de Andrés Romero, de Andrés Romero, xogador número 4, que foi o que fixo esa falta personal nesa penetración por liña de fondo de Martín Chorén. Cambios e máis cambios, tanto nun equipo como no outro. Ahora toca o turno a Aarón Monteagudo no Sigaltec. Pensamos que vai a cambiar por Martín Chorén se anota eses 2 lanzamentos libres, sobre todo o segundo, que será o que dé lugar ao troco xa preparado en zona de banquillos. Martín Chorén vai co primeiro, falla Martín Chorén, vai co segundo Martín. Aarón va a ser outro xogador que ten que aportar moito, parecido tamén así en gañas a Martín Chorén, a ver si dá vos minutos. Pois entre Martín Chorén e Álvaro Rodríguez levan 12 dos 14 puntos do Sigaltec no que vai de encontro nestes 7 minutos. Aí temos a Ismael, vai ser falta de Raúl e van ser tiros libres. Van ser tiros libres, un detalle moi importante no que pode ser o parcial deste primeiro cuarto. En porcentaxe de tiro libre andan os equipos moi parexos, un 60% en tiro libre. Na categoría esta, por lo que vin, están todos os equipos así, sobre un 50 e pico, 60, que para mí, como entrenador, me parece moi baixo, demasiado baixo. Pois aí vai Ismael Fernández co segundo lanzamento, robo primeiro, vai co segundo, anota Ismael Fernández. Volvense a apretar os guarismos, 14-13, 14 Sigaltec, 13 Costa Artabra, como teñen aí nas súas pantallas. E agora vai ser falta do número 8, do xogador, pensamos que máis físico deste partido, Alejandro Rivas, que fai, non sei se a primeira ou a segunda falta, pode ser a segunda. Segunda, sí. Sí, a segunda falta, unha falta a ter moi en conta. Como decía antes José Cascón, o Costa Artabra de Ferrol ten unha rotación evidentemente máis curta que a que propón Luís Gavín, que prácticamente xogan os 12 xogadores, ou sin prácticamente.
en cada partido. Aí temos a Aarón Monteagudo. Aarón Monteagudo busca a Raúl Santorum. Raúl Santorum xoga o bloqueo directo con Cova. Pásanlle por detrás. Raúl non o pensa. Raúl tira o tabuleiro. Falla. Rebote para quen? Para Dani Rodríguez. Xa corre Andrés Romero. Andrés Romero con Dani Rodríguez. Busca para dentro Rodríguez. Falla. Ven Gus. Rebotea Gus. Sale Gus. Cova. Pase Aarón. E corre o Sigaltec. Aí temos Aarón. Vai para dentro Aarón. Dentro. Muy bien, Aarón. Muy agresivo. Está claro que a defensa de Ferrol aposta por un cara a cara a Pablo, non o van a deixar xogar, entonces os outros xogadores exteriores teñen que aproveitalo, aproveitar que non hai axudas, aproveitar que ir para dentro, como fixo ahora Aarón. Tiro triple de Rodríguez, falla, pero Quiroga colle un segundo rebote de ataque, falla Quiroga, rebotea xa o equipo local, o equipo de Luis Gavín, o Sigaltec. Xoga Pablo Fernández con Cova. Cova con Pablo. Pablo tira de tres. Pablo tira de tres. Falla Pablo. Vai ser falta. E van a ser 2 tiros libres. Vai ser falta de Raúl. Esto vai a marcar o partido. Se o encontro vai a estar así, este tipo de faltas hai que evitalas a toda costa. Tener un poco de cabeza, calma. Si non se pode coller o rebote, non facer falta. Pois aí vai os 2 tiros libres para Ismael Rodríguez, que se leva uns cantos neste primeiro cuarto. 6, casi diría que 8 tiros libres neste primeiro cuarto, cos que vai a lanzar agora. E menos mal que non está moi acertado, porque a verdade é que é un xogador que ahora mismo leva solamente 2 puntos para todo o que lanzou. Solamente 2 puntos. Vai Ismael Fernández, erra tamén. Bueno, non ten o día Ismael Fernández. Desde a liña de tiro libre, pero o asumatorio de faltas ahora mismo ten o Sigaltec 5 faltas e 3 ten o Costa Ártabra. Erra novamente Ismael Fernández, balón para Pablo. Pablo Fernández xogando xa en transición, ten a Gus ao outro lado, prefire xogar bloqueo directo con Adrián Kovac. Cambia en defensa o equipo de Pablo Rodríguez, está trocando totalmente nos bloqueos directos. Balón aberto a Gus, falla Gus, rebote Andrés Quiroga, corre Andrés Quiroga, un 35. Andrés que está facendo un moi bo traballo, tamén un xogador veterano. Ora erra no pase o xogador número 3, Pablo Portela. Balón que chega a Pablo Fernández, 20 segundos de posesión para sacar un bo tiro. Aí temos a Pablo. Pablo que busca ir para adentro, Pablo que deixa atrás a 2 xogadores do Costa Ártabra, tira Kovac de 3, moi cortiño ese lanzamento, outro rebote de Andrés Quiroga. Que gran traballo está facendo este xogador no rebote, tanto en ataque como en defensa. Moi estático o CLB, hai que acompañar esas entradas, hai que ser un pouco agresivo. Aarón o está facendo, pero o resto dos compañeiros están moi parados, demasiado parados. Aí temos a Pablo, 45 segundos, defendido polo xogador número 35. Vai ser falta dese xogador de Leandro Molino. Tamén está rotando bastante Pablo Rodríguez o seu banquillo. Quere manter intensidade, quere ter os seus xogadores importantes frescos de cara ao final do encontro. E aí temos a Pablo Fernández, que vai sacar de banda en campo ofensivo. Cambiou ahora o número 37, David Gómez. Estos son xogadores do equipo de terceira. Bos xogadores con medias de 20 puntos, pero, bueno, menos minutos no primeiro equipo, pero cuidado con eles porque son bos xogadores. Non é fácil meter 20 puntos en calquer categoría. Eso está moi claro. Hai que ter calidade para meter 20 puntos. Atención agora, vai ser falta de Aarón. Vai ser falta de Aarón sobre David Gómez. Buscou con todo esa penetración despois de inversión, atacando esa defensa de recuperación de Aarón e sacándolle unha falta personal para outros 2 tiros libres do Costa Ártabra. Pois levan agora mesmo 2 de 6. Pareceme poucos, a verdade, pero bueno. Aí temos ao primeiro tiro libre anotado por David Gómez. Vai co segundo este xogador ferrolán. Falla, e vai Jorge Quiroga que tocou. E vaya chimpos que pega este xogador número 13 do Costa Ártabra, que bromea con Gus aí nese duelo de veteranos.
na pintura do pabillón Sara Gómez. Aí temos Óscar Castaño, 17 segundos. Pode ser a última posesión? Non o sabemos. Verémolo. Óscar agota, deixa pasar os segundos. 9, 8. Aí temos o bloqueo directo de Kovac. Vai moi ben para dentro Kovac. Moi ben, moi boa canasta de Kovac. Acaba este primeiro cuarto con ese lanzamento desde longa distancia de Martín Covelo, 18-14. E nos vamos a publicidade. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Mira, tienen 3 de 10. No. 3 de 10. Pois xa estamos con vostedes novamente. Espero que o estén disfrutando tanto como a nós ao outro lado das pantallas, porque a verdade é que merece a pena este partidazo, partido polo que se leva agardando moitos anos aquí en Vilagarcía, a verdade. Partido no pabillón, un ambiente espectacular, unha fase final autonómica e unha plaza de ascenso directo á Liga EVA, agora chamada terceira FEB, Liga EVA para todos. Voltan os quintetos á pista, fai no primeiro o do Sigaltec, que saltará con Pablo Fernández, Óscar Castaño, Dani Rey, que entrará esa boa asistencia de Pablo Fernández. Falaba José Cascón do desacerto do Costa Artabras no tiro libre. Sí, miramos 3 de 10, pero o está xogando bastante cómodo. É verdad que o equipo Vilagarcián fixo moito dano co bloqueo directo, está en un 2 de 11 en tiro de 3, pero ¡triplazo! Acabamos de meter uno. Triplazo de Pablo Fernández, que lo dedica a grada, quiere ambiente, quiere calor Pablo Fernández. Triplazo para situar a máxima diferencia, 7 puntos. Nese 21-14 que ven ustedes sobreimpresionado, nese fondo das súas pantallas, gracias a RS Pro Video, con Rafa Sabugueiro, o mandado de operacións, ahora vai ser falta. Empeza o partido a coller velocidade, e eso son boas noticias para o Sigaltec. A verdad que sí, como entra en xogo Pablo, Ferrol vai a sufrir. Nos primeiros minutos de partido defenderon moi ben, pero calquer despiste o va a castigar. Pois aí está Óscar Castaño, xogando bloqueo directo. Óscar Castaño saca ventaxa, se queda solo. Óscar anota, Óscar Castaño. Que boa parada que en suspensión para anotar ese tiro. Poñero 23-14, Arón que lle intenso como poucos en esa defensa como Dani. Ostras, vaya triple de Stephen Curry, se lanza Martín Covelo. Pensamos que fuera de lugar, o cheo de confianza, unha de dúas. Pablo Fernández ahora quiso asistir a Óscar Castaño na carreira, pero todos esos balones que se perden pola liña de fondo son boas noticias para o Sigaltec, sí. Evidentemente, non se perden mellor, pero bueno. Sí. Eso é porque trátase de correr, de ser rápido, cando xogas rápido e intensidade cometes erros, pero é a maneira, hai que cambiar o ritmo do partido. O triple de Martín Covelo, cuidado con él, esos triples se os tira así é que está habituado, entonces unha man a ten que ter sempre en riba. Aí está buscando situacións de poste baixo con exteriores, perdón. Aí Rivas fixo moito dano na primeira parte, agora é André Romero o que busca tamén ventaxa. Sacalle unha falta a Pablo Fernández, primeira de Pablo Fernández. Xa xoga Ismael Fernández, móvese Óscar Quiroga, móvese Martín Covelo, outro triple de Martín Covelo. Está claro que a confianza poucos lle gañan. Rebote novamente ofensivo do Costa Artabra. Insistimos en eso. Moi duro. Está claro que se rebotea as vai a meter desde aí abaixo. Ten moita calidade para anotar desde cerca do aro.
E non sacou a falta de misericordia. ¡Triple! ¡Triple de Pablito Fernández! O celebra, un jugón. Sonríe, como diría Andrés Montes. Todos os jugones sonríen igual. E Pablo Fernández pertence a ese clube. Xa está collendo tino, xa está con 6 puntos. Pablo Fernández, recordemos, o máximo anotador deste equipo de Luís Gavín durante todo o ano. E agora outro troco, vai sair precisamente Pablo Fernández, con cara de extrañeza. E entra Víctor Arufe. Tranquilo, Pablo, volverás á pista. Estos cambios de Luis estamos acostumbrados. Cuando un jugador está en prime o cambia, así, son formas de entrenar. Pois aí está Ismael Fernández, que se para no triple, rebote para quen? Rebote para Costa Ártabra, son moitos rebotes ofensivos xa no que vai de encontro. Martín Covelo vai sacar a falta de Víctor Arufe, o colleu un pouco frío todavía a Víctor Arufe nesa defensa, buscoulla con veteranía, buscoulle atacar ese pé débil. Kovac tiene que jugar con moito, ten que xogar con moito máis contacto aí dentro, non pode estar tan separado do xogador que quere rebotear, que é o que lle está pasando. Ahora boa defensa do Sigaltec, xa ten Arón, Arón vai para dentro, vai de maneira directa o Arón, canasta no! Outro rebote de Dani Rodríguez, xa corre Ismael Fernández, dalle o balón a Martín Covelo, Martín Covelo busca un contra Óscar, párase porque aparece Víctor Arufe cunha axuda perfecta, e xa xoga Ismael Fernández novamente, balón a Romero, Romero que busca o poste baixo, xogador moi forte Romero, asiste a Bispo, canasta de Bispo, está fallando esa defensa, esa dureza, ahora está gañando por kilos e por músculo o Costa Ártabra cerca da canasta. Está aproveitando moi ben Costa Ártabra esa situación, buscando sempre o poste baixo e atacando con dos xogadores dentro da zona. Triple de Arón, Arón, rebote novamente para Costa Ártabra. Está dominando esa faceta, está lle costando rebotear en tanto en defensa como ataque. O Sigaltec, eso está lle permitindo a Costa Ártabra agarrarse o partido, que de momento é con 8 puntos de ventaxa para o equipo Vilagarcián. Ahora piden pasos aí, outro segunda opción, non, vai ser fora porque Javi Pereira Bispo pisou a liña de fondo, protesta Pablo Rodríguez, e outros 3 trocos, volta a pista Pablo Fernández, dello tempo a botar un grolo e voltar á pista prácticamente, tamén volta Pedro Sabugueiro e Gustavo Andújar. Son cambios para premiar, non para castigar, que moitas veces non se entenden os xogadores. A verdad que ese minuto, esos segundos aí descansando, despois de 2 boas accións, vanlle vir ben a Pablo. Pois aí está Víctor marcando xogada, marcando o número 2. Atención a Pablo cara a cara. Aí que hai axudado. Aí está Pablo. Falla Pablo, rebote do Costa Ártabra que está... Son todos deles, eses rebotes. Aí temos a Isma. Isma, parase de 3, lanza de 3, triple de Isma. 5 puntos diferencia, 6 minutos por xogarse este segundo cuarto. Parece que levamos unha hora, ainda levamos... Nada. Nada. Víctor, bo reverso de Víctor. Que boa xogada individual, técnica en estado puro a de Víctor Arufe. Foi para dentro, reversou como mandan os cánones, se sacou a falta persoal. Pensamos que de Ismael Fernández, primeira falta persoal, que como vou ver o xogador veterano, protéxese moi ben. Importantísimos estos uns contra uns. Cando a un xogador o defenden como están con Pablo, os compañeiros teñen que aproveitar, traballar para él con bloqueos, pero tamén nos uns contra uns ser moi claros agora, como fixo agora Víctor. Pero hai que meter os tiros libres. Importantísimo. Nestos partidos posiblemente se gañen en esos detalles. Moi importante sumar desde a liña. Aí vai Víctor co segundo, tira Víctor, lanza Víctor, anota Víctor. Xa xoga novamente Costa Ártabra. Marca a xogada. Tiene que apretar moi bien aí. Non deixalo cómodo, é o mellor xogador deles e hai que apretalo. Pois Sabugueiro, a raza non lle gana a nadie. No. Aí temos a Isma Fernández que lanza de 3, rebote para Pablo, que xa inicia a carrera, e vai Pablo, transición de Pablo, mete a man tamén con todo
Leandro Molino, xa corre Rodríguez, falla, rebote de ataque do Costa Ártabra, falla outra vez, rebote de ataque outra vez, e 2 rebotes de ataque na mesma acción. Tocan Palmeo todos, son moi duros. de Dani Rodríguez. O xogador número 22, durísimo, durísimo. Está facendo un traballo impresionante. Sí. Toca todos os balóns. Triple de Sabugueiro, erra, outro rebote de Dani Rodríguez, que está inconmensurable nesa faceta. Isma Fernández, busca a Andrés Romero. Andrés Romero ten diante a Víctor Arufe, vai o poste baixo Javi Pereira. O Romero se para diante de Arufe, pivota Romero, anota Romero. Está lle faltando dureza nesas accións de 1 contra 1. O equipo Vila Garcián está... O entrenador non aposta por tempo morto. Creo que o ten claro, que quere apostar. Seguimos buscando as accións de 3. É a aposta que ten de xogo. Si perdeu 2 partidos solamente, que ten razón. Aí vai Dani Rey, triple de Dani Rey, triplazo de Dani Rey, despois de coller un bon rebote ofensivo, que facía moita falta ese rebote ofensivo tamén, e Dani mostrando personalidade nese triple. Importantísimo que todos os xogadores podan tirar de fora, importantísimo. Aí Dani, xogador do ano 2005, sae coas ideas claras, se o deixan tirar, vai a tirar. Moi bo traballo por parte de Luis en este aspecto. Séntase Víctor Arufe, pensamos tamén que Dani Rey, o autor do triple, Martín Chorén e Jorge Rodríguez a pista. Non sabemos que pasa ahora. Tempo morto, que solicitou, pensamos que Pablo Rodríguez, 30-25. Xa o tuvo bastante peor o Costa Ártabra neste partido, chegou a estar 8 abaixo. Ese triple de Dani Rey deu un bo respiro nunha dinámica, digamos, de bo xogo do Costa Ártabra, sobre todo no plano físico, no plano de segundas opcións, no plano de dureza. 4-18, 30-25, e como decía José Cascón, isto acaba de empezar na máis. Isto acaba de empezar, o xogo, as apostas de cada equipo están claras. O Sigaltego vese clarísimo que vai a seguir xogando así, non vai cambiar, os xogadores que estén liberados van a tirar, o porcentaxe nestos partidos ten que mellorar con respecto ao da Liga, é a maneira tamén de ser duro, de avanzar, de ser cada vez un equipo mellor. O Costa Ártabra, equipo máis, vese onde ten o poderío interior, moita carga no rebote ofensivo, 2-3 xogadores entrando a por el, referentes en ataque os teñen claro, van a cometer poucos erros, é o seu xogo. Vila García, mentras vaya por diante, o ten claro, pero queda moito partido. Moitísimo encontro, pero que bo ambiente hai aquí no pabillón Sara Gómez. Que ganas tiñamos de ver un partido con este ambiente aquí neste pabillón, cun equipo Vila García protagonista, o Sigaltec. Atención, Javi Pereira Bispo, párase no tiro libre, levántese diante de Gustavo Andújar, que punteou ese tiro, canasta de Javi Pereira Bispo para o 30-27. Jorge Rodríguez, Pedro Sabugueiro, xa ten Gustavo que lle busca un contra un a Bispo, querella devolver Gustavo, gancho de Gustavo, erra, rebote de Andrés Romero, esa xoga o Costa Ártabra, Andrés Romero que se vai de Jorge Rodríguez. Andrés Romero ten o balón, poucos pases tamén no caso agora parecen pasos. Non os pitan, pero parecen pasos moi claros. Outra acción de 1 contra 1 que non é capaz de aguantar a defensa do Sigaltec, e anota, neste caso, pensamos que con a axuda dos pasos, pero bueno. Pitou falta na acción no comezo do 1 contra 1. Pois aí está, falta asinalada a defensa do Costa Ártabra de Ferrol. Pablo Fernández por o balón en xogo para Martín Chorén. Pablo Fernández que busca ventaxa neses bloqueos, nese corte a Iverson que lle chaman. Aí vemos a Pablo, bombita de Pablo, erra. Balón para quen? Balón para o Costa Ártabra. Xa corre o Costa Ártabra. Boa transición, pasos pensamos, pero canasta Andrés Romero. Pareceron pasos, pero bueno, paso cero ahora. Sí, paso cero dá lugar a moita discusión, moito debate. Os árbitros non os pitan.
Sí, a verdad que Son ahora... os tres pasos estos míticos que nosa época estaban moi claros, pero agora mesmo non se pitan. En acción rápida, os árbitros o que conceden moitas veces son dudosos, pero estos son dudosos, si os vemos a cámara lenta igual son claros, pero bueno. O problema, outra transición rápida de Ferrol, erro no balance defensivo, tempo morto donde o ten que corregir. Seguimos partido moi igualado, acaba de Ferrol se pon por diante, parcial de 6-0, bien parado por parte do banquillo, a seguir. Hubo unha boa continuación de Pablo, pero tiña que haber doblado o balón. Gus e outro xogador que tiña por línea de fondo acompañaron ben, que ao principio do partido falábamos de que están moi estáticos, ahora mismo eso está correxido, pero decidiu ir a aro, para mí un erro, porque podíamos haber quitado algo máis. Pois vaise renovar o xogo. Aí temos a Pedro Sabugueiro 30-31. Pensamos que é a primeira desventaxa do que vai de encontro para o Sigaltec, primeira ventaxa para o Costa Ártabra. O Costa Ártabra que segue nesa defensa de esperar, de colapsar, de pasar por detrás dos bloqueos, de tratar de que o Sigaltec non corra e de que xogan moito 5 contra 5 con espacios o máis reducidos posibles. Que boa acción ahora de Gustavo para Jorge. Xogada de fundamentos totales, tanto polo pase como polo xogo sen balón de Jorge Rodríguez por liña de fondo. E agora vai ser falta de Pedro Sabugueiro e van a ser 2 tiros libres. Moi ben aí o Sigaltec posteando con Gus, o van a deixar recibir, pero hai que acompañalo. Están defendendo moi duro, pero esas continuacións por liña de fondo van a ser importantísimas cando se mete o balón dentro. Pois xoga, non vai ser tiro libre, vai ser o seguinte acción, vai ser tiro libre. Esa foi a cuarta falta personal deste segundo cuarto para a defensa do Sigaltec, para a defensa do equipo negro. Atención, moi bo 2 contra 1, pero Ismael Fernández tira con todo para diante e ao final acaba sacando esa falta. Pide explicacións porque considera que a falta xa houbo antes. Acaba de evitar un 2 contra 1, saca unha falta aí que todos dábamos como balón recuperado, e aí o temos outra vez na liña de 460. Sí, outra vez nesa liña que está indo moi asiduamente este xogador número 2, un dos xogadores máis expertos da categoría, non só do seu equipo. Volve a repetirse o duelo entre os veteráns, entre Quiroga, que acaba de entrar na cancha, e Gustavo Andújar, que o está esperando nesa posición de rebote a estes tiros libres de Ismael Fernández. Vai co primeiro Ismael, quere devolverlle a ventaxa perdida ao seu equipo despois desa canasta de Jorge, pero Ismael non ten o día. Outro erro de Ismael Fernández na liña de personal, e vai co segundo Ismael. Tómase o seu tempo, trata de concentrarse, trata de soltar o balón, pero erra novamente. Erra moitos tiros libres, ten un 50% na liga en tiro libre. Tira moito, pero falla moito tamén. Entonces, partido como ose é clave. Outro triple de Pedro Sabugueiro. Están entrando os triples o Sigaltec. Sabugueiro anotando, que importante é anotar para este equipo de fora, cante esa defensa que concede bastante distancia na 1 contra 1. Ahora vai ser falta, ahora sí que van a ser tiros libres, pero neste caso para Dani Rodríguez. Moi claro aí Sabugueiro, cando lle pasan o bloqueo por atrás, arma o tiro, moi acertado. Atención a este troco. Entra en pista novamente Álvaro Rodríguez por parte do Sigaltec, pero tamén Alejandro Rivas por parte do BBCA Costa Ártabra. Xogador que foi moi importante nese inicio de partido. Nos referimos a Alejandro Rivas con 7 puntos, pero que se foi ao banquillo por 2 faltas. Quedan 2 minutos 4 segundos deste segundo cuarto. Veremos que sucede nese capítulo das faltas, porque Rivas é un xogador moi importante na rotación de Pablo Fernández.
Veremos qué pasa. Ahora 35-32, segundo tiro libre para Rodríguez. Rebote de Kensinón, de Rivas, e tapón de Gustavo Rodríguez. Pide falta ao banquillo, non lla dan. Ahora vai Martín Chorén, que trata de sacar ventaja, na consigue. Espera lleno bloqueo directo de cabeceira. Álvaro Rodríguez, Martín Chorén, que busca unha ventaja. Libera Álvaro Rodríguez. Tiro de 3. Falla Álvaro Rodríguez. Rebotea Martín Covelo por riba de Pedro Sabugueiro. Esa corre Costa Artabra. Y tenemos a Rivas. Isma Fernández busca un contra un. Trata de liberar a Ken. A Dani Rodríguez. Tiro de 3 na esquina. Erra. Ben reboteado por parte de Óscar Castaño. Facía moita falta recoller ese rebote defensivo limpio. Porque si se rebotea suceden cousas como esta. Transición de Pedro Sabugueiro. Canasta fácil de Pedro Sabugueiro. E aí está a razón de ser deste equipo, deste Sigaltec. Dureza defensiva. Transicións, anotación e moito ritmo. Importantísimo darlle a volta, porque foi a primeira vez que o Ferrol púsose por diante, volveu a dar a volta con moi bo xogo, apostando polo tiro exterior, correr. Non pode renunciar a eso. Están acertados, están ben na pista, hai que seguir así. Tema de faltas, o Sigaltec 13 faltas pitadas, o Ferrol 7 faltas. Vese o que propón cada un. Os árbitros, arbitraxe correcto, non hai problema ningún, pero o partido ten que seguir así. Partido de moita importancia, de moito ritmo, de moita tensión, por que non decilo. Costa e os equipos soltarse, e o Sigaltec tense que soltar. En canto se solte, este equipo vai a voar, porque é o que está acostumado. O Sigaltec ten xogadores como Sabueiro, está se vendo agora, Castaño, Arón, Chorén, son xogadores que gustalle isto, non se van a arrugar, non van a deixar de tirar, non van a baixar as mans. E Ferrol, xogadores que igual máis experimentados, teñen xogo, non vai a ser un partido fácil, está claro. As finais hai que xogalas, e sobre todo gañalas, pero bueno, non hai final fácil. Moi ben Martín Chorén. Moi atento. Moi activo nesa volta a liña de balón, collendo despistado a Quiroga e roubándolle o balón nos fuciños. Aí temos a Martín. Importantísimo acabar con boas sensacións para queda un minuto de partido. Importantísimo tanto como o resultado, que aunque non sea unha ventaxa moi grande, pero as sensacións son moi boas agora mesmo. Que aí estamos a acción de Gus, que levantou os aplausos aquí no pabillón Sara Gómez, tirouse con todo. 46 anos, E o temos, tirándose polos balóns. Quedanlle 2 partidos e vaise tirar hasta a piscina se fai falta. Está claro que vai deixar todo porque leva este equipo no corazón. Aí temos. Un exemplo de xogador, sí señor. E hoxe o ten moi difícil, moi difícil. Isma Fernández xoga con Rodríguez, Rodríguez con Quiroga, Quiroga que pega un salto, non sabe a quen darlle o balón, corre Óscar Castaño, libera Martín Chorén na esquina, boa finta de Martín, que jugón Martín, merecía canasta Martín nese lanzamento, aí vai Rivas con todo, libera Covelo que finta Martín, Covelo con Quiroga de baixo do aro, non anota, agora tamén parece que quere correr. O Costa Artabra. Con Gus e Álvaro, o rebote é máis fácil. Gus axudando moi ben na anterior xogada para propiciar un contraataque. Aí temos a Óscar Castaño, Martín Chorén, ben rotado ese balón. ¡Arón! Triple de Arón. 3 segundos, vais a acabar o partido. Martín Covelo no medio campo. R. Martín, cuidado ese rebote. Vai ser canasta? Non vai ser canasta. 40-32 con ese triple de Arón Monteagudo, ese triplazo fruto dunha boa circulación de balón. 40-32, 8 puntos de ventaxa. Que balance nos faz José Cascón destes primeiros 20 minutos? Pues moi boa sensación nas dúas últimas accións con o que acabo de decir, con Álvaro e con Gus.
máis fácil rebotear, máis fácil axudar. Ferrol costalle anotar desde cerca do aro. Conseguiron hacer 2 contraataques moi ben corridos, un finalizado con anotación, outro non, pero os dous de maneira espectacular. A máxima ventaxa que creo que hai no partido, chegando ao descanso, é importantísimo, marchar ao vestuario, sales confiado e a seguir igual. No queda outra, 20 minutos e a por todo. Nos vamos a publicidad, vamos a dar un tempo para que se refrigeren, para que piquen algo, que estamos en edad, en momento. E xa en breve voltamos con este gran partido Sigaltec Costa Artabra. Ata agora. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada.
A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Boa tarde de novo desde o pabillón Sara Gómez. Xa estamos de volta neste Sigaltec CLB Costa Ártabra de Ferrol, segunda semifinal da Final Four da Primeira División Autonómica. En xogo unha fase de ascenso a terceira FEP para o campeón da final de mañá a 7. Estes dous equipos pelexando por acompañar a Rosalía de Santiago nesa final. Como decíamos ao principio da retransmisión, o Rosalía superou o baloncesto Cambre coruñés e está nesa final por contra o equipo de Javier Rodríguez, o equipo de Cambre. Terá que xogar o terceiro ou cuarto posto nun partido que comezará ás 5 menos cuarto da tarde de mañán domingo aquí neste mesmo escenario, neste pabillón Sara Gómez, que presenta un moi bo aspecto de baloncesto. Hai inflables animadores de cor naranxa, de cor azul, a xente animando o equipo Vilagarcián, evidentemente maioría de aficionados vilagarciáns, pero tamén hai unha representación do Costa Ártabra de Ferrol, precisamente na grada que ven as súas imágenes. Vemos a alguna persona vestida con camisetas do Clube Ferrolán, do clube do barrio de Caranza. E xa está todo listo para o inicio desta segunda parte. Os dous equipos de momento formando corros diante dos seus banquiños para recibir as últimas indicacións. Tanto Pablo Rodríguez, adestrador do Ferrol do Costa Ártabra, como a Luis Gavín, dando as últimas indicacións para ver que pasa neste partido. 40-32, marcador que empezou a ser alto a partir do segundo cuarto,
con máis ritmo, con máis anotación. E aí vemos, por exemplo, o marcador xa nos indica unha cousa moi clara. 11 xogadores dos utilizados por Luís Gavín anotaron, a excepción de Raúl Santorum, que foi o único que se quedou sin anotar nesta primeira parte. Por contra, o equipo Ferrolán solo ten 7 xogadores. 11 contra 7. Importantísima a aportación de todos os xogadores. A rotación foi moi amplia e todos aportaron. Destacar o xogo nos minutos finais do Sigaltec, rematando moi ben o descanso, ata o descanso. O comenzo vai ser moi importante, sobre todo para os intereses do Ferrol. Moi boa continuación, moi boa xogada. O Óscar Castaño, espectacular. Asistencia de Óscar Castaño, supermate de Jorge Rodríguez, xogada de pizarra de Luís Gavín, buscando esa porta atrás, e ahora a resposta Andrés Romero, que empezou moi activo, tratou de sacar na primeira acción unha ventaxa no poste baixo, ahora mete un triple, 42-35, 7 puntos, o partido empeza a voar, triple de Martín Chorén, rebote de Andrés Romero, xa xoga con Isma Fernández, Isma pasa ese balón a Rivas, vai ser fora, pisou Rivas que apunta do seu pé a liña de fondo. Perdida por pouco, pero era boa acción, moi boa pase, pero mala sorte neste caso. Esa espera en zona o equipo Ferrolán. Defensa en zona dos ferrolanos, buscando as cosquillas o equipo Vilagarcía, pero van asustando. Unha defensa de entrada, pero logo axustan individual. Tiro de Óscar Castaño que erra, rebote para Isma Fernández. Aten Rivas, recuperaron. Aí vai Arón, busca ahora Arón. En contra Martín Chorén para Jorge. Para dentro Jorge, falla Jorge. Entrou con todo, púsose nas lámparas do pabillón Sara Gómez, pero Rou nesa finalización con man esquerda. E vai Romero, busca falta de Arón. Erra Romero, rebote de Kovac. Ben Kovac. Ahora corre Óscar Castaño. Busca Chorén. Triple de Chorén desde a esquina, falla Martín Chorén, rebote pa quen? Rebote pa o Costa Artabra, Dani Rodríguez, xoga con Quiroga, Quiroga busca un receptor en contra de Isma Fernández, defendido por Óscar Castaño, bloqueo directo, Óscar pon o balón en Dani Rodríguez, fora da liña de 3 puntos, en contra de Quiroga, Quiroga tira, Quiroga lanza, falla Quiroga, rebote de Martín Chorén, se arma a ofensiva o Sigaltec. Ahora individual, pensamos que foi para asustar un pouco ese amago de zona do Costa Artabra, de flexión ahora Andrés Romero, 11 segundos de posesión. Quinteto moi atlético do Vilagarcía, apostando por xogadores, moitas más en defensa, moi claros de cara a aro, e os 5 poden tirar. Aí vai Óscar Castaño buscando castigar ese cambio no bloqueo directo. O Jorge Rodríguez para dentro, gaña liña de fondo. Acabou esa posesión. Sí. Despiste grave, sobre todo de Óscar. Aí non ten que pasar. Aí ten que finalizar a acción. Balón recuperado. Primeira situación de final de posesión deste partido que vemos. E agora xa ten o balón Rivas, Alejandro Rivas diante de Martín Chorén. Martín Chorén que busca defender, busca llegar ao medio. Va a cambio, invierte o balón Quiroga con Dani Rodríguez con Andrés Romero en situación de poste baixo. Aí ten ventaxa Andrés Romero, pero falla. Ben Kovac, corre Óscar. Óscar busca falta de Dani Rodríguez. Ben Kovac neses 2 rebotes que se levan neste arranque da segunda parte. Kovac está máis activo. Ten un traballo ahora mismo como xogador interior, de axudar, de defender ben os bloqueos, sobre todo de rebotear. Aí temos a Óscar, ahora outra vez en zona. Xoga Martín Chorén no poste alto con Jorge. Jorge diante de Quiroga, busca Jorge ventaxa, en contra, máis rápido de pernas que Quiroga. Non lle quedou máis remedio o xogador número 13, o xogador veterano, o máis veterano, digamos, do equipo Ferrolán, de facer falta a Jorge, porque arrancou con todo con súa man dereita, co seu lado dominante. Falta, sigue nese amago de zona.
seleccionando a quen defender, a quen non, balón a Kovac, ben bo pase a Kovac, boa acción de Kovac resolvendo moi ben técnicamente aro pasado ese pase de Martín Chorén. 44-35, pensamos que faltan por subir 2 puntos, xoga Rodríguez ten diante a Jorge quere meter máis, Quiroga contra Kovac, Quiroga que a saca como pode, aí temos a Isma Fernández, bloqueo de Quiroga, Isma Fernández, lanza de 3, Isma, falla, rebote de Jorge, ven no rebote defensivo, Sigaltec, estáse balón, moi ben. Estáse poñendo as pilas o equipo Vilagarcía. Bo traballo por parte de Luis, co traballo contra a zona, non os colleu por sorpresa, a verdad que están atacando de maravilla. Aí temos a Jorge, hoy 4 segundos de posesión, Martín Chorén, tira Martín Chorén moi forzado, erra Martín Chorén, rebote de quen? Vai ser falta Andrés Romero, porque Aarón Montagudo botou o que hai que lle botar para ir ao rebote de ataque, non pudo conter ese ímpetu do xogador Vilagarcía. Andrés Romero, falta clara, xa se recupera Aarón, agora recebe as disculpas do propio Andrés Romero. O CLB está atacando moi ben, con pausa, Óscar aí é unha maravilla, ten moito cerebro, lee moi ben as defensas, está buscando a mellor ventaxa, están errando os tiros, pero esos tiros liberados en el momento que entren, tal como está o partido, en 9 puntos, pódese disparar, entonces hai que seguir así. Vaise precisamente Aarón do campo para deixarlle o seu lugar a Pedro Sabugueiro. 44-35, 9 de ventaxa, 6 minutos, empezaron as cousas ben para o Sigaltec neste arranque da segunda parte. Aí temos a Kovac, busca o balón, non atopa Martín, sí que atopa a Jorge, vai ser falta de Jorge e van a ser 2 tiros. Si cando Jorge mete a directa e arranca, tanto por un perfil como polo outro, é difícil de parar. Non hai quen o pare, además fai moi ben os pasos laterais. Está finalizando ademais con falta, agora ten que aproveitar o tiro libre, pero moi ben. As instruccións son moi claras, atacar moi vertical, está facendo moito dano. Pois aí temos a Jorge xa preparado a que veña ese balón de volta, aí temos a Ju, o delegado de campo, secando ese balón. Van a darle un premio a Ju por ser o delegado, o mellor delegado de Galicia parece ser. Pode ser, non hai dudas. E resto do país, Aí xa non sabemos, non vemos. Iso que o seu era máis o balón ovalado. Sí. Pero atópase ben co redondo tamén. É un fenómeno. Aí temos a Jorge que rouba o primeiro, vai co segundo Jorge, arriba ese tiro, falla tamén. Rebote de Quiroga, hai que sumar dende o tiro libre. Vímolo dicindo dende o principio, hai que sumar. Esos tiros son regalados. Moi ben esa defensa en liña de pase, moi ben. Recuperando, bo traballo de Chorén, moi ben. Aunque haya moi boa canasta, pero o traballo defensivo ha sido moi bo. Costoulle ese triple, triplazo por outra parte, pero costoulle traballo o equipo ferrolán, ese triple de Dani Rodríguez. Xa xoga Martín Chorén, vai para dentro Martín Chorén, ollo ese balón á esquina, Castaño, falla Castaño, rebote de Covelo. Un Covelo que de momento non está tendo moita influencia no partido, leva un punto nada máis. Aí temos Arribas con Isma vai sacar a falta de Pedro. Unha cousa importante que xa leva 4 faltas o Costa Ártabra, é a primeira deste terceiro cuarto do Sigaltec. Falta de Sabugueiro, que non sei se será a súa terceira. Sí, terceira falta de Sabugueiro. Pero Sabu sabe que ten que facer ese traballo, sabe que ten que imprimir intensidade, e non pasa nada por facer algunha falta, que o traballo mentre sea bo non hai problema. Na primeira parte o Sigaltec fixo doble de faltas que o Ferrol. Está claro que ahora Ferrol ten que arriscar un pouco máis. Acaba de gastar faltas polo bo traballo sobre todo de Jorge, que foi para dentro e tiveron que parar con falta. Ollo, ese triple vai ser falta no triple de Pablo Fernández sobre Ismael Fernández. Vai o tiro libre novamente Ismael Fernández. Bueno, si sigue carracha da primeira parte, hasta casi podría ser boa falta ou mala para o Costa Ártabra, depende de onde se mire a situación. Pero Ismael Fernández non está tendo un día moi
agraciado no tiro libre, pero como mal documentalista sabemos calé. Aí va Isma co primeiro. Dentro. 44-39. Volve a chegarse pouco a pouco o Costa Ártabra despois dese triple de Dani Rodríguez. Ahora estes tires libros de Isma Fernández. Vai co segundo. Dentro tamén. E vai co terceiro Isma Fernández. Igual o seu é tirar de 3 en 3, polo que se ve. Sí, ou afinou a muñeca no descanso. Non sabemos que pasou aí, porque Pues 3 tiros libres consecutivos. Subindo pouco a pouco o seu porcentaxe. E aí temos a Martín Chorén con Pablo Fernández, vai para dentro a Pablo, non hai falta, rebote de Jorge, rebote de Rivas. 44-41, 3 puntos, pide falta Luis Gavín, fala co colexiado. Pudo haber falta, pudo. Agora xoga, balón para Dani Rodríguez baixo do aro, tapón de Jorge, perdón. E agora toca Pedro Sabugueiro, outra deflexión máis. Cantos balóns toca este rapaz en defensa? Importantísimo tocar esos balóns, como fixo ahora Jorge, en un mal asuste na defensa do bloqueo. Chegou con esos brazos largos que ten a taponar o xogador. E Sabugueiro igual, moita man, seguido, non para. 8 segundos de posesión, rebote para quen? Rebote para Álvaro Rodríguez. Están pechando ben esos camiños ahora mismo a Javi Pereira Bispo. Xogador que fixo moito dano no rebote de ataque na primeira metade. Triple de Sabugueiro, falla, rebote de Dani Rodríguez. Ese non é bo tiro. Un pouco máis de paciencia, ahora mismo. Aí va Isma, falla no pase, corre a Pablo Fernández, vai ser falta. E pode ser antideportiva, claro que sí. É antideportiva, porque é un puxón. Por detrás prácticamente, un empuxón violento que non tiña ninguna intención de defender ese balón. Falta clara antideportiva. Moi ben o árbitro. Non sabemos se Manu Santos ten ali preparado instant replay. Lo vemos ali cerca dun monitor, pero me parece que vai ser que Tal como está, non lo veo yo moi preparado. Non lo veo preparado para o instant replay. Pero estou seguro que si Pablo Rodríguez tuviera a posibilidad de pedirlo, pediría. Pediría, sí. Sí, pero desde aquí da impresión de que falta antideportiva. Sí, clara. 44-41. Vamos a ver si Pablo aproveita estes 2 tiros libres e a posesión posterior o seu equipo. Volta a pista Gustavo Andújar, séntase Jorge Rodríguez. Moi bo traballo de Jorge. Moi bo traballo, verdad que sí. E agora con Gus e con Álvaro quedoulle moi bo resultado nos últimos minutos ao equipo Vilagarcián. Volven a estar xuntos en un momento moi importante do partido. 4 minutos, supoño que xogará cos 2 ata o final, non teñen problemas de faltas. Aproveita o segundo Pablo Fernández. 45-41, 4 puntiños. Vamos, Igaltec. Perdón, afición ferrolana, volvemos a pedir perdón, pero que se nos vai o sentimento hacia o equipo local. Somos de aquí, e vamos a facer. Aí vai Álvaro. Busca falta na contra, recupera Rivas. Aí temos a Isma Sabugueiro Fernández. parando contra-ataque, moi ben, moi ben. Hai que seguir con boa defensa, é a clave. Martín Covelo que busca a Rivas. Rivas diante de Martín Chorén. Moi bo duelo entre ambos xogadores. Que boa acción individual de Rivas. Que triplazo. Canastón. Que triplazo de Rivas para situar a diferencia nun punto. 45-44. Aí temos a Pablo Fernández. Álvaro Rodríguez, bloqueo directo. Pablo Fernández busca lado esquerdo. Libera a Gustavo. Vamos, Gustavo. Triple de Gustavo. Erro. Se corre de Ferrol por medio de Rivas. Chega Gustavo. Rivas anota. Voltase a poñer por diante o Costa Ártabra de tempo morto de Luis Gavín. Tempo morto. Cando non se está acertado desde fora, a veces pasan estas cousas. Pero hai un erro grave nesta xogada de Sabugueiro. Quere cortar como fixo antes, que antes estaba protegido polo seu compañeiro. Al ser último non pode ir aí. Concede unha canasta fácil ao equipo de Ferrol en transición, contraataque. Pois unha lástima este tramo de partido. Parecía que o partido empezaba a tomar un cariz diferente. 9 puntos, pero como decíamos ao principio, van a ser moitos partidos nun solo partido.
A ver, ahora mismo estábamos por arriba, no marcador, boas sensacións, atacando ben esos cambios defensivos. Acaban de tirar 2, 3 triples, algún precipitado, pero bueno, é o xogo que ten o equipo de casa e aposta así. Corregir un pouco, non podes deixar correr a Ferrol, é a clave. Acaban de intentarlo 2, 3 veces, nos primeiros minutos tiveron mala sorte, perderon 2 balóns, pero tratan de correr, non van a renunciar a eso. E despois, coidado co acerto exterior dos de Ferrol, coidado. Son xogadores que van a tirar si se ven solos. A defensa de Vilagarcía o está facendo correctamente, acaban de me anotar 2, 3 canastas de moi boa acción, talento ofensivo, o defensor pouco pode facer. Pois reanuda o encontro, 3-14, Martín Chorenco balón, amago de presión a todo campo do equipo ferrolán, buscan a Pedro Sabugueiro na esquina, xa ten Álvaro Rodríguez, xa ten Pablo que tira de 3, do Costa Ártabra, xa xoga Isma Fernández, busca mover o balón en ataque o equipo ferrolán, balón a Javi Pereira, a Rivas, e recupera Martín. O equipo ferrolano está buscando seguido a Javi Pereira, pero Chorén está muy aplicado en defensa, chocando con esos bloqueos, levantándose como fixo ahora, capaz de recuperar o balón. ¡Qué canastón de Pablo Fernández! Cómo se elevou entre toda a defensa ferrolana para deixar con man dereita contra o Traboleiro. Pide falta Pablo, non o consideran así os colexiados. Esa soga o equipo ferrolán, buscando ese balón a ninguén, balón que se perde. Dani Rodríguez que mira para Isma, Isma que mira para Dani Rodríguez e pide perdón por non estar atento. máis trocos no equipo ferrolán, séntase Martín Covelo. Erro no forzado do de Ferrol, hubo confusión entre os xogadores, pero aí están. Vilagarcía ten que aproveitar estas primeiras segundos de ataque, cando as defensa a veces quere se poñer en zona, que o presiona. Outro porte atrás e outro canastón. E ir para dentro, como fixeron agora. Outro canastón. Xogando fácil, pero xogando ben. Eso é o máis complicado. O Sigaltec nesa acción, nesa canasta que anotaron para o 52-46, 6 puntos. Triple de Leandro Molino que erra. Álvaro Rodríguez no rebote. Martín Chorén. Triple, bien jugado. Acción de Ferrol, pero mala suerte en la finalización. Aí temos a Martín, Martín para Álvaro, Álvaro que arrota para Pedro, Pedro que finta, busca o bloqueo directo, pide Gustavo balón no poste baixo, Martín que tira de 3, vai moi mal dirixido ese balón, pero rebote seu, atención a Martín que lle deixa Gus, erra Gus, pero vai ser falta persoal. Vai ser falta persoal de Javi Pereira Bispo, 2 tiros libres, e podemos voltar a situar a diferencia en 8. Está nesa muñeca dereita de Gustavo, un par de estes 2 tiros libres. Despistes defensivos, igual o cansancio empezase a notar, o partido Vilagarcía apreta moito, os xogadores de Ferrol con moitos minutos, en defensa non se pode descansar, eso está claro. Está claro que en defensa, a defensa non se negocia neste Sigaltec, esa é a clave deste 52-46, veremos se Gustavo Andújar amplía a diferencia na liña de personal. Aí vai Gustavo tomándose o seu tempo con esa rutina que ten adquirida hai tantos anos. Gustavo anota 53-46, un 11, como ven na súa pantalla, para o remate do terceiro cuarto. Ainda queda moita tela que cortar. Bueno, CLB foi capaz de poñerse outra vez, iba perdendo, volve a estar 8 arriba. Aí temos a equipo Sigaltec anotando Gustavo con ese segundo tiro libre, 5-4-4-6. Aí vai Martín Covelo con Isma, vai ser falta de Raúl, pero bueno, non pasa nada. Hai 2 faltas nada máis, e a terceira. Último minuto, podemos facer outra falta. Ainda se pode gastar outra falta máis. Cando defendes con moita man, a veces pasan estas cousas. Eu creo que non foi falta, pero, bueno, o árbitro
veo una clara. Hai peaxes que hai que pagar nesta tipo de defensa e encantados de pagalos. Moi ben, Santoro, moi ben. Boa defensa de Raúl. Isma non saca ventaxa de ninguna maneira. Van a ser pasos. Tremenda defensa de Raúl. O celebra Raúl Santorum. Saca toda a rabia de dentro. O celebra porque sabe que é unha acción importantísima. Ganou o duelo individual a Isma. E ora Isma protesta todo o que pode máis. Intenta poñer a proba aos árbitros. Non sabemos que pasa ahora. Chama atención o colexiado do encontro a Luis Gavín. Non sabemos por qué. Está claro que os xogadores sempre de... A ver se va así pola celebración excesiva de Raúl Santorum. Pero tamén viaxa ao outro banquillo, ao lado de Pablo Rodríguez. É normal, celebrar unha defensa boa é como celebrar un canastón tamén. Hoxe en día hai que premiar isto. A verdad que o xogador, a ver, vai protestar porque igual reclama unha falta ou non sabemos, pero é normal. A ver, o Sigaltec ten 3 faltas, igual tamén están dicindolle que ca defensa que fan acaban o cuarto con moi pocas faltas. Eso é normal no baloncesto. Está claro que a tensión ten que salir por algún lado en algún momento, non pasa nada tampouco. Hai que chorar. Hai que estar aí pelexando, hai que estar aí competindo. Eso que están facendo estes dous equipos. Sigaltec de Vilagarcía e Costa Artábara de Ferrol. Aí vai Pablo, libera Pedro. Pedro que tira, que lanza de 3 Pedro. Erra Pedro, o rebote de Raúl. Traballazo de Raúl Santorum. En defensa e en ataque. É o único xogador que non anotou, pero eso non ten nada que ver neste traballo que está facendo. Atención a ese triple. Falla Pablo. Acaban de tirar os triples, aí Sabugueiro tiña mellor opción con un extrapás. Pablo precipitouse, tal como está o partido. Pois non me pareceu falta. Non me pareceu falta de Gustavo Andújar nesa penetración, nese corte e asistencia de Javi Pereira a Martín Covelo, pero van a ser 2 tiros libres. Falta de Gustavo, que é a primeira, non hai problema en ese sentido. Sigue o partido, 54-46, e Martín Covelo, que vai tratar de reducir a diferencia, anota o primeiro tiro libre por medio... Perdón, 54-47, ahora sí, 7 puntos. Segundo punto de Martín Covelo. Sí, segundo punto de Martín Covelo. Defendido e un pouco escondido tamén, é verdad. Que rebote importante acaba de coller ahora Javi Pereira. Veremos para quen é o balón. Para Ferrol. Aí sí que facía falta vista en replay, porque me parece que Martín Covelo igual toca, dice. Fiz un cestiño así un pouco de que non me pillen. Pero será balón, serán 14 segundos, 4 décimas, entra outra vez e Alejandro Rivas. Sentouse, pensamos que Sale Arón. Isma Fernández, que está estirando, xa lle empezan a pesar os minutos a Isma Fernández. En Vilagarcía sale Arón a defender estos 14 segundos, o mellor xogador deles aí que está en pista. Aí vai Rivas, saca ventaxa, balón para Molino no, falta. Vai ser falta, vai ser tiros libres. Sí. Vai ser falta, van ser tiros libres, unha falta que, bueno, super oportuna para o Sigaltec. Falta sobre Álvaro Rodríguez de Javier Pereira Bispo. E van a ser 2 tiros libres para Álvaro Rodríguez. Álvaro Rodríguez que foise o remate do primeiro cuarto con 7 puntos, non anotou máis dende entón. Ten a posibilidade de volver a abrir a tapa do seu casillero personal na anotación e deixarlle 7 segundos no marcador, no tempo deste terceiro cuarto o Costa Artábara de Ferrol. Aí vai Álvaro, primeiro tiro libre, erra Álvaro. 5-4-4-7 que se mantén. E vamos co segundo tiro libre. Aí temos a Álvaro que bota. Lanza o segundo, anota Álvaro. 5-5-4-7, 5 segundos, aí vai Rivas, vai a buscar como sea, tira de Rivas, falla Rivas, acabouse. 5-5-4-7, final do terceiro cuarto. Bueno, ¿cómo lo vemos? Marcador curto, os equipos xa se coñecen de sobra,
moito erro, a veces non forzado, a veces polas defensas. Están aí tratando de non que non se rompa, de que non se rompa o partido e outro de que se rompa, pero hubo un momento complicado para o CLB, afrontouno a verdade da mellor maneira. Ferrol todo o contrario, tuvo momentos bons, pero despistes defensivos claros levan a que o CLB le haya remontado. Bueno, a cousa pinta ben para o equipo local, para o equipo que viste de negro nas súas pantallas, o Sigaltec, o equipo de Luis Gavín. Vemos a Javier Guerrero un pouco nervioso, pero non estamos tranquilos porque é o seu estado natural, entón non pasa nada. Hai que destacar moi bons minutos de todos os xogadores. Pedro Santoro non había xogado moito e acaba de salir agora, 2 accións defensivas moi boas. Calquer xogador que sale ten claro o traballo que ten que facer, e eso é importantísimo, que todos sumen. Anímase as gradas, porque hai 2 gradas, unha que non ven nas súas pantallas, pero que está completamente chea, de lado a lado, un montón de xente de Vilagarcía apoiando o equipo, un montón de xente que acudiu a convocatoria do clube feita extensiva a tanta xente vinculada a este club durante tantos e tantos anos, un club que precisamente cumple este ano, bueno, o BBC refírome, pois 40 anos. 40 anos. Do ano 85 este club. Sí, señor. 40 anos que se poden culminar cun maravilloso ascenso. Pero bueno, non vamos a anticipar as cousas, vamos a ir pouco a pouco. Pouco a pouco. Temos moitas ganas de celebrar, pero antes de celebrar hai que sufrir. Toda a xente do baloncesto de Vilagarcía está aquí. Gran representación dos máster, de todos os xogadores que xogaron aquí no BC, tanto no BC, no Liceo, xente do Cortegada. Ambientazo. Ambientazo por todo lo alto. Neste pabillón Sara Gómez, atención a Gus que pide o balón, vai ser falta, claro, é falta clara. Falta clara. Dille Gus facendo o seu traballo de veterán, o árbitro situado na cola do ataque, que tiña que ver el esa falta e non o de cabecera. Pero bueno, son cousas que hai que ir sembrando pouco a pouco. Sí. Bueno, primeira falta nos primeiros segundos, tamén é importante. Aí vemos saque de fondo, vai ser para o Sigaltec. Fala Pablo, o adestrador, Pablo Rodríguez, o adestrador do Costa Arta Braco colexiado, tamén facendo a súa labor. Xogador na esquina, con clara intención de... Moi ben, esa acción, erra apenas ese balón que deixou como a esquerda Álvaro. Aí vai Andrés Romero que busca a Gus en velocidade. Falla Andrés Romero cando máis fácil parecía. E balón para o Sigaltec. Acción máis fácil que tuvo, a errou. Óscar Castaño que lle di a Arón que se vaya, que non hai espacio. Xoga Álvaro Rodríguez, buscarón non, encontra Raúl, que ben xogado. Gustavo debaixo do aro, trata de levantala, non pode. Balón para Bispo, e que Bispo é moi bo defensor aí debaixo do aro. Bispo, non hai duda. Ahora forte, o mellor xogador de interior do partido, está facendo moitísimo dano. moi boa acción ahora de Óscar Castaño, van a ser 2 tiros para esa acción en transición de Óscar Castaño. Despois desa falta e acción de tiro. Lamentase do erro Óscar, porque a verdade que fixo unha situación de finta no bote aí co corpo moi bonita, sacou moita ventaxa, pero errou no lanzamento. Óscar leva 2 puntos, a ver si sigue sumando desde o tiro libre. Está un pouco errático Ose, pero en plan... Tampouco hai que lanzara demasiado, No, o sea, tivo un par de tiros aí liberados de 2, pero... Óscar está facendo o seu traballo de sempre, liderar o equipo dende orden. Ahora cerebro como xogador. es nuestro Lorenzo Brown, Castaño Brown. Aí vai co segundo tiro libre Óscar Castaño. Lanza, erra tamén Óscar. Bueno, 55-47. Outro rebote. En cuestión de rebote non hai nada que decir, o dominio de Ferrol claro, contundente.
pero no xogo aberto, no xogo a toda a cancha, é aí onde o Sigaltec está mostrándose máis atinado. Triple de Andrés Romero, erra outra vez Bispo. Que daño fai este xogador, Muchísimo. Que daño fai este xogador. Debe levar, pois non sei, pero 10 rebotes posiblemente. A verdade que está facendo moito dano debaixo do aro. Sí, moitas segundas opcións. A Gus está defendendo moi ben, porque o CLB tivo boas accións, boas continuacións con Gus, pero non foi capaz de rematalas gracias a boa defensa. Sí. Agora séntase precisamente Javi Pereira, entra outro xogador moi físico como Dani Rodríguez, que está na esquina. Vai ser balón para o Ferrol, vai ser para o balón para Costa Artabra. Tocou una, creamos que Álvaro Rodríguez. Hai que defender esa esquina, eso é un saque de fondo que está máis que estudiado. Facíase o longuis Álvaro Rodríguez. Poñía a cara de non rompín un plato. Pero o colexiado rectificou a decisión. Aí temos a Isma Fernández. Romero que busca un contra Gus. Marca ben os pasos Romero. Boa canasta de Romero. Están haciendo de daño contra Gus. Lo están buscando desde fuera adentro. Outro xogador con boas patas. E Gus que pideu o cambio. Vai estar Jorge Rodríguez preparado para igualar esa loita en velocidade, en xogo aberto, na defensa aberta, que lle está propoñendo o ataque de Costa Artabra. O Sigaltec vai Gus. A ver, o plan a Luis está saindo ben. Vai gañando, está rotando a todos os xogadores. Vai chegar, estamos no minuto, quedan 8 minutos. Vai chegar os últimos 5 minutos co equipo sin faltas, moi fresco. Ferrol, pois todo o contrario. Hai xogadores hai algún xogador que xa ten 4 faltas, moitos minutos. Posiblemente eso marque a diferencia do resultado. Está claro que o ritmo anotador do Sigaltec baixou moito nesta segunda parte. Si 40 foron os puntos que anotou nos dous primeiros cuartos, ahora mismo só leva 15 en 12 minutos. Entón, ese é un ritmo aí que se lle está complicando na fluidez anotadora. Atención a Dani Rodríguez, lanza con man esquerda, rebote para Ken, rebote para o Sigaltec. Protesta Martín Covelo, di que foi Raúl Santoro un último en tocar. Ahora hai outro cambio, séntase Romero, entra novamente Quiroga a facer ese traballo de... O Sigaltec agora ten un quinteto máis traballador, máis defensivo, con menos puntos, é verdad, pero a clave é tamén que Ferrol non sume. Mentras a cousa vaya ben en defensa, todo será positivo. Atención a Aarón, bombita de Aarón, erraron, rebote de Quiroga, balón a Covelo, recupera Castaño. Moi ben Castaño, que ten o balón. Agora xoga bloqueo directo, pásenlle por detrás o bloqueo directo, hai cambio, busca Quiroga, atención. Aí, polo menos 20 anos de diferencia. Párase Castaño, canastón. Canastón de Castaño. Como pivotou perfectamente. Reversou despois do bote, anotou esa bombita suave que se colou no aro. Atención, outro balón recuperado por Óscar Castaño. Vai ser balón para o Sigaltec. 8 puntos arriba, 7 minutos. Moi ben, Óscar aí buscando o cambio e atacando a xogador que costalle moito defender, a xogador como el, un base, al final rematou a acción espectacular. Buen pivote. Busca cambios outra vez Pablo Rodríguez, busca recuperar a Isma, tamén Alejandro Rivas. Aí vai Óscar, busca ya, moi ben Óscar, moi ben leído. Saben que aí ten un burato moi grande a defensa ferrolana. Non pode aguantar Quiroga eses un contra uns tan agresivos, tan directos, tan verticais do Sigaltec. Ben leído, 10 puntiños. Ferrol se está equivocando a defender ese bloqueo con cambio, está claro. Aí Óscar para eso es un cerebro, lo lee muy bien, entonces está aproveitando. 4 puntos seguidos, importantísimo. Moi bo traballo. Pois 10 puntos para o equipo do Sigaltec de ventaxa, 6:51 por xogarse. Siguen sumando todos os xogadores. Ahora vemos que se parou tamén a anotación de Alejandro Rivas, por exemplo. Isma Fernández tamén levan 11 puntos, bastante tempo. Estalle costando ahora mismo. Falábamos de que o Costa Artabra podía facerselle o partido longo. Parece que ahora están un pouco acusando ese desgaste. A ver, o traballo
o traballo defensivo é moi importante desde os primeiros minutos. Vilagarcía eso é o seu plan, traballa desde con todos os xogadores, ao final va mermando outro equipo, está claro. Isto non está resolto, queda moito partido, 10 puntos, recupéranse con dúas boas accións, pero ahora mismo está costando moito a Ferrol anotar, moitísimo. Outra boa noticia que pode tamén ter importancia no desenrolo do partido é que ten solo unha falta cometida o Sigaltec CLB nestes camiño de 4 minutos deste último cuarto. Eso vai permitir manter unha dureza defensiva moi alta durante máis tempo. Eso é moi importante. O máis cargado do Sigaltec é Santorum, 3 faltas. Entonces non vai ter problema ningún en ese aspecto. Pois aí vai Ismael Fernández pedindo movimento nos seus compañeiros, entrega o balón a Alejandro Rivas, bien, cambia bien, a Martín Covelo. De boa defensa do Sigaltec, o balón chega ao poste baixo onde querían levalo. Aí temos a Rodríguez, tira Rodríguez, falla, rebote de Quiroga. É o único lunar para min da defensa do Sigaltec, ese rebote que se está escapando un pouquiño, pero Álvaro está moi debaixo do aro, ten que sacar o xogador para fora, e aí ten que ser o dono da zona. Tamén hai que decir que un equipo con instinto de rebote ofensivo o Ferrol, o Costa Ártabra. Aí temos a Óscar Castaño, outro 1 contra 1 de Óscar Castaño, canastón de Óscar Castaño. Atención a Quiroga que se doe dun golpe. Cae o chan, cae o parqué, Quiroga, canastón de Óscar Castaño, 61-49, máxima diferencia, 12 puntiños, 6 minutos por xogarse, 4 segundos tamén. E vai continuar o partido. Bueno. Seguimos co partido. Seguimos co partido 61-49. Moi ben, Óscar, agora o equipo traballando para él, está buscando todas as superioridades que ten e está destrozando ahora mismo el Ferrol. 61-49, 5-52. Balón para Ismael, falla Ismael, no, perdón, vai ser falta de Adrián Kovac. 2 tiros libres. Aí van eses 2 tiros libres para Ismael Fernández. Tiro libre, erra Ismael. Sigue nos 11 puntos Ismael Fernández. Vai co segundo tiro libre. Ismael lanza, erra, rebote de Kovac. Bien, Kovac en ese rebote, cerrando bien la zona. E aí vai ahora Óscar Castaño. Está diante de Leandro Molino. Óscar busca o bloqueo de Aarón. Ferrol ajustó más la defensa ahora mismo con Óscar, lo tienen claro. Y ahora los otros jugadores tienen que aportar. Moi ben, Aarón, vai ser falta, canasta! 2+1 de Aarón Monteagudo. Que canastón acaba de meter Aarón Monteagudo. O celebra con todo o equipo. A verdad que foi unha gran canasta de Aarón. Foi con todo hacia adentro, levouse con toda potencia e deixou unha con man dereita contra o taboleiro. Paciencia do equipo de casa. A defensa sobre Óscar mellorou, entonces tiveron que buscar outro xogador e Aarón aí moi acertado. Aí vai Aarón con ese lanzamento adicional, erra Aarón. Aí a ten Jorge Rodríguez, que rebote de ataque máis importante. 5-18. Está lle costando un pouquiño ahora ao Costa Ártabra. Rebote de Rivas, corre, falta de Aarón Monteagudo, non apitan, sí, pitaron a segunda falta. Muy bien, Rivas cambiando ritmo, cogiendo el rebote y saliendo él. Es lo que tiene que hacer ahora Ferrol. Quiso cortar o
o contraataque Aarón Monteagudo medio campo para evitar esos dous lanzamentos libres. Ao final non os puido evitar. Dous tiros libres para Alejandro Rivas. Aí vai Rivas, toma o seu tempo, anota Rivas. 63-50. 13 de diferencia, 5 minutos exactos para rematar o encontro ou non. Depende si hai tempo extra. No que queda de encontro. 6-3-5-1. 4:57 ahora. Sigue baixando o crono. De maneira favorable para o Sigaltec, para o equipo da casa, para o equipo Vilagarcián. Ahora falta en ataque de Kovac. Nese bloqueo directo. Falta clara, móvese moito e va a retrover claramente. E entra en bonus tamén o Sigaltec con esa falta en ataque. Nese bloqueo directo de Adrián Kovac. Ferrol cambiou a intensidade defensiva, está defendendo moito mellor os 6 contra 1, os 2 contra 2 en bloqueo directo. Vai ser falta ahora tamén de Aarón Monteagudo sobre Isma Fernández. Está buscando atacar moito máis directo xa o equipo ferrolán. O tempo xa corre na súa contra. Vai ser falta de Aarón Monteagudo, que pensamos que pode ser a terceira ou a cuarta. Non sei, creo que a cuarta. Sí, cuarta falta de Aarón Monteagudo. Vai Isma Fernández outra vez o tiro libre. Un montón de veces foi Isma Fernández o tiro libre neste encontro. Erra Isma. A verdade que é raro, porque ten unha boa mecánica, ten un bo equilibrio, pero non anota. De 2 e de 3, pero no tiro libre está fallando moitísimo. Aí vai outra vez. Tira, ahora sí que anota. 63-52. Sí, 11 de diferencia, séntase Aarón, moi bo traballo de Aarón Monteagudo. Defensivo, intenso en ataque. A verdad que facendo un gran papel. A Pablo en vez de Castaño, a ver si o que fai. Aí temos a Pablo dirixindo, liberando a Pedro Sabugueiro, que tira de 3, falla Pedro Sabugueiro. Xa corre Dani Rodríguez, tamén Isma, aí vai Isma, busca 1 contra 1 Isma, 1 contra 2, 1 contra 3, da igual, anotou Isma. 6-3-5-4. Isma é un especialista nesas finalizacións por dereita. Vai a quedar os 4 minutos, o partido o vai a levar ele. Aí temos a Pablo que busca a Kovac dentro debaixo do tabuleiro. Kovac con a esquerda, falla Kovac. 6-3-5-4. Vai botar o último esforzo o equipo ferrolán. Recupera Molino que atén, Molino que pivota, busca o aro, non falla, ahora no pase. Recupera Kovac, que atén o Sigaltec. Pide calma Pablo Fernández. Moi atento todo o pabellón de Fontecarmoa. Debe haber aquí como 500 personas vendo este partido. Un ambientazo de baloncesto de verdad, poñendo en valor e dándolle categoría, que xa ten, por supuesto, o baloncesto autonómico. Aí vai Kovac, erra Kovac, balón de Pedro Sabugueiro, rebote ofensivo de Ardilla de Pedro Sabugueiro, e anotando lo pasado. Buen pase de Kovac, hay que verlo. Ese triple mal colocado técnicamente, pero bueno, a suerte foi que Sabugueiro andaba por aí e colleu o rebote. Situación de poste baixo para Isma. Isma busca o gancho, falla. Isma, boa defensa. Foi duro Pablo Fernández nese 1 contra 1. Pablo está fresco, entonces ten que dominar agora o xogo. Aí temos a Pablo botándose o reloj a súa espalda. Ten a Dani Rodríguez, vai arrancar en breves. Pablo, 6-5 segundos de posesión. Pedro que finta, Pedro que amaga, Pedro que vai para dentro, Pedro que asiste. Falla Jorge, cando máis fácil parecía. E ahora corre Rivas. Os xogadores de Rivas que para, se lanza de 3 puntos, leva tempo sin anotar. E ahora triplazo de Rivas. 6-5-5-7. Aí está, subeu ahora o triple ao marcador. Son 8 de ventaxa para o Sigaltec, 2 minutos 16. Vai Kovac para dentro, Jorge Rodríguez Catén. Invirte o balón para Martín Chorén que busca 1 contra 1, bo reverso de Martín. Falla Martín, rebote de Rivas. Xa corre o Costa Ártabra. Aí temos a Molino que atén, que encontra a Isma. Balón a Romero lanza, erra Romero. Era un bo triple, era un triple liberado. Triple liberado, que non mete, pero bien tirado.
Sigaltec está durmiendo o partido. Será plan estratégico. Mientras vaya ganando, quedan 2 minutos. Sale Gus. Experiencia. Entra Gus a poner orden. ¿Cómo es eso de decir? Fizo bo traballo en defensa. En ataque un pouco blando, pero en defensa a verdad que o fizo ben. Sí. Gus ahora ten que darle unha pausa aí, non perder balóns. CLB apostou por un xogo máis estático, xogo con bloqueos directos, máis pausa, gastando toda a posesión. Ahí tenemos a Pablo. Pablo vai para adentro, ahora que se acaba a posesión. Boa asistencia, Jorge. ¡Canastón! Canastón de Jorge Rodríguez. Vibra o pabillón Sara Gómez. Toda a grada posta en pé para aplaudir esa gran acción. Asistencia de Gus. Canastón de Jorge, que ben se entenden estes dous xogadores, por outra parte. A verdad que sí. Eso Jorge o fai de maravilla. As continuacións co xogador desde arriba por liña de fondo. Antes fallou unha, pero é o seu xogo. Sempre fixo eso en categorías base. Era un especialista. Talento natural, porque a veces os xogadores levan iso dentro. Pois sí, a verdad que moi boas accións deste... Un xogador que técnicamente sea moi bo, pero en traballo, en lectura de xogo e todo eso espectacular. Pois aí está, ese 6-7-5-7, 1-33. Sona a música no pabillón Sara Gómez, a xente baila o ritmo desta canción, deste himno da alegría que é esta canción. E aí vamos. 1-33. O Ferrol clave este ataque, ten que anotar. E despois dalo todo en defensa, non lle queda outra. Sí, a verdade que ahora mismo está moi difícil para o Costa Ártabra esta situación. 1-33, 10 puntos abaixo, pero en baloncesto xa vimos cousas moito máis complicadas. Outro día os Knicks, que non iba a decir, Sí. perdeu o partido, madre mía. Con ese triple que pegou na parte de atrás do aro, subeu ata o ceo do Madison e acabou dentro. A verdade que sí. Aí temos a Alejandro Rivas que vai a sacar de banda. Unha salida desde banda, buscando... Balón para Isma, Isma que busca un pase. Moi ben, esa pizarra, vemos ese triple, falla, balón para quen? Para o Costa Ártabra. Moi ben esa pizarra para ese triple do xogador que empezou a acción sacando de banda e sacou a ventaxa xusto na esquina contraria. 7 segundos de posesión. Aí temos a Martín Covelo en contra Alejandro, ahora Rivas lanza de 3, anota Rivas. Que bo xogador Rivas, 20 puntazos. 20 puntos. Non sabemos que pasou. Parouse o tempo. Supoño que non sabemos que pasou. Ahora mismo es 6-7, 6-0 o marcador. 7 puntos, un 12 por xogarse. A verdad que lle rentou o tempo morto a Ferrol. Acción con 3 puntos. Sigue vivo. Sí. Como decíamos aquí hasta o final o partido pode dar moitas voltas. Bueno, ahora o CLB ten a Óscar Pablo Xuntos. Sí, ahora Poucos erros van a cometer. sí. Con Gus, Chorén, moi ben quinteto para acabar, para rematar o partido. Pero non hai que cometer erros, é o importante. Sí, a verdade que aí está a clave, non cometer erros, porque ahora mismo solo pode cambiar isto os erros do Sigaltec, acompañados dun acerto notable tamén do equipo ferrolán, evidentemente. Pero aí temos a Óscar Castaño. Óscar Castaño cruza o campo porque iban a cumplirse os 16 segundos. Os 8 segundos e estuvo atento aí Óscar, acelerou, tuvo a sorte de sacar a falta e 2 tiros libres de Isma Fernández. Discúlpanse os 2 xogadores despois dese contacto aí prácticamente cabeza contra cabeza. Entendemos que ahora Ferrol apostará por facer falta,
defensa dura e faltan nos primeiros segundos dos ataques de Vilagarcía. Hai que anotar os tiros libres. Sí. Aí van os tiros libres de Óscar Castaño, xogador número 8 do equipo Vilagarcía, que leva precisamente 8 puntos. Vai a buscar o noveno, non atopa nesta primeira tentativa, vai ca segunda. Os porcentaxes de tiro libre horribles nos dous equipos. Sí, a verdad que sí, bastante malos, sí. Agora mismo é decisivo. Aí vai Óscar Castaño co seu segundo lanzamento, balón arriba, dentro, 6-8, 6-0, tempo morto de Pablo Rodríguez. Veremos, é o terceiro tempo morto de Pablo Rodríguez, xa non llevan que dar tempos mortos no que queda de encontro, si lle quedan 2 a Luis Gavín, e pinta ben a cousa. Sí, todo a favor do equipo da casa, 2 tempos mortos, un 11 para rematar, 8 puntos arriba, pero non hai que fiarse, isto é así, Ferrol non vai a baixar os brazos, bo partido, algún momento así de despiste defensivo que marcoulle un pouco a diferencia, pero metido no partido hasta o final. Pois sí, está pelexando con uñas e dentes este Costa Artabra de Ferrol, como decíamos ao principio, cuarto clasificado da Liga Regular, equipo que se enfrentou ao Sigaltec 2 veces na segunda parte da temporada, 2 victorias do equipo vilagarcián. É verdade que alá en casa, no, gañou os dous fácil, non, me parece. Non recordo os marcadores, sei que gañou porque os únicos que venceron nesta temporada regular o Sigaltec foron o Allariz na primeira fase e o Cambre na segunda. 2 partidos a domicilio. Todo o que xogou o Sigaltec nesta tempada como local foron victorias. Aí temos un 11, voltan os equipos á cancha, Martín Covelo disposto a sacar de banda. O partido, sí, xa me sonaba, o partido de Alá en casa de Ferrol o gañou por 5 puntos, foi un partido moi igualado e gañou de 5 puntos o equipo de Vilagarcía. No de casa foi máis abutada. Aí vai ese lanzamento de Rivas, falla Rivas, rebote para quen? Para Óscar Castaño, importantísimo este rebote. Aí atén Pablo Fernández, cruza a divisoria, vai ser falta de Alejandro Rivas, van a ser 2 tiros libres para Pablo Fernández. Non lle queda outra que parar o crono, o equipo de Pablo Rodríguez, esperar que o Sigaltec non anote no tiro libre. Parece ser que pode ser a única maneira de ir recortando, sempre cando se acerte tamén en ataque. Aí vai Pablo Fernández, tomase o seu tempo, balón roda polos seus dedos, erra Pablo. Penso que se nota a tensión tamén nos tiros libres, non? Sí, tamén. O xogador, bueno, pero eu creo que é mal de toda a temporada. Polo que eu vin, sobre todo no equipo de Vilagarcía, erra moito. Pois aí está o segundo erro, pero un rebote casi lle saleu ben, non? A xogada. Casi lle saleu ben o erro polo rebote de ataque de Gus. Martín que busca a Romero, nun contra un, busca a Martín finalizar por riba de Rivas, non pode, corre Rivas, dalle a Martín Covelo que se para de 3, triplazo de Martín Covelo que non entra, vai ser balón para o Costa Artabra, sigue baixando a conta no marcador, 38,3, 8 puntos de diferencia, cada vez máis difícil que o Sigaltec non este mañán na final das 7 da tarde. Ahora triple de Covelo na esquina liberado, trata de tocar Pablo, erra Pablo, rebote para Isma, recupera Jorge, esa corre Óscar Castaño. Óscar Castaño que dá o balón a Pablo, Pablo que espera, Pablo que busca falta, de momento Romero non ya dá, ahora sí que ya dá. 2 tiros libres, 25 segundos. Está moi de cara. Isto está feito, moi bo partido polos dous equipos. A verdade é que hubo estrategia, hubo pelesa, hubo moi bons minutos, hubo de todo. Sí, a verdade que bastaba, que hasta parece que o partido baixou intensidade, non? Neste último minuto, como que todo o mundo está esperando o final. Pero ao final ainda lle quedan 25 segundos para chegar. Al final os entrenadores tamén, aunque vayas perdendo,
queres acabar sempre pois dando todo. Ahí está ese tiro libre anotado por Pablo Fernández, que se vai ao banquillo, vai a aplaudir todo o pabillón Sara Gómez. Vaise Pablo Fernández con 10 puntos na súa conta. Entra Raúl Santorum, que fixo un gran traballo tamén Raúl Santorum no apartado defensivo, no apartado rebote, no apartado da dureza. 6-9-6-0, 25 segundos, Isma non se vai a rendir, carácter de campeón, vai buscar ese triple, non, a penetración finalmente, vai ser falta, a punto estuvo de ser 2+1, falta de Gustavo Andújar, 2 tiros libres para Ismael Fernández. Pois moi bo traballo do bloque de Vilagarcía, máximos anotadores con 10 puntos, anotou todo o equipo, defendeu todo o equipo, e esa é a clave. Ferrol, a verdad que bo traballo, errático polas boas defensas do equipo da casa, e moi boa impresión, a verdade. Que podía ser do partido do resultado con un porcentaxe un pouco mellor, Sí. no caso do Ferrol, no caso do Costa Ártabra, porque a verdade que son moitísimos erros no tiro libre. Lanzamento a taboleiro ahora de Ismael Fernández, 6-9-6-3, 12 segundos, vai ser falta de Quiroga, que ten que... está obligado a parar o crono. 11 segundos, son 6 puntos. Bien, Óscar aí levantando a cabeza, esperando, a verdad que bien, pero hai que anotalos. Está o pabellón como tenso, ¿no? Que non se termina de creer aínda o resultado. Está como cauto. De 6 a 11 segundos, me parece que... Me parece ao revés, ¿no? Sí. Parece que van perdendo de 6 a afición local. Ahora tiro libre de Castaño, que bueno, desata un pouco a euforia e alegría da grada. E agora vai Óscar Castaño co seu segundo lanzamento. Aí vai Óscar. Lanza ese segundo lanzamento, falla, rebote de Ken, rebote para Gus, loita para Costa Ártabra, balón para Ferrol. Bien, Gus peleando aí o seu último balón do partido, a verdad que moi ben. 70-63. Vilagarcía non ten que facer falta, Non ten que facer falta, ten que deixar pasar o crono. aguantar, que boten o balón. Aí vai Rivas. Non sei, demostrando carácter este Costa Ártabra, que non quere regalar absolutamente nada. Falla Rivas na bandexa. Vai ser balón para Ferrol. Un segundo para que se confirme a victoria do Sigaltec CLB, equipo finalista desta Final Four autonómica organizada pola Federación Galega de Baloncesto. Falla Rivas, acabouse con ese 70-63 final. Victoria do Sigaltec. O nosa noraboa tamén o Costa Ártabra de Ferrol. Como lle decíamos desde o principio, temos que pedir disculpas porque se nos viron un pouquiño os colores, perdimos perdón, pero como xente que estamos vinculados ao Sigaltec de hai moitos anos, sabemos o importante que é para o baloncesto Vilagarcián esta victoria, pero máximo respeto a este Costa Ártabra, este equipo dirixido por Pablo Rodríguez, que fixo unha grandísima temporada, que ainda pode pelexar mañán polo terceiro posto en Liga. Que hai que aplaudir tanta entrega a este primeiro equipo masculino ahora mesmo da cidade de Ferrol, dunha cidade histórica do baloncesto galego. E dende aquí vámonos a despedir. Pues nos despedimos desde aquí, enhoraboa aos 4 equipos, a verdade que foron 2 partidazos e moi ben, mañá esperemos que sea igual, 2 bons partidos, desde aquí tamén que gaño o BBC, está claro, o CLB. Agradecerlle a José Cascón o seu axuda nesta narración do encontro, que esperamos que fora do seu agrado. Repetimos, pedimos desculpas se alguén pois se sinteu mal por esa emoción que desprendíamos, pero nada máis. Vémonos mañán, moito baloncesto, gracias á Federación Galega pola confianza. Mañán estaremos con máis e mellor baloncesto. Ata mañán.